información no telexornal ás 2:30. E imos xa co programa dedicado ao agro que fai o noso compañeiro Alberto Fernández. Hola, moi boas tardes e un saúdo. Xa en outras ocasións nos temos ocupado aquí neste espacio de Televisión Española en Galicia de amosarlles a vostedes o funcionamento interno dun importante centro de investigación que funciona na nosa comunidade e concretamente no Concello Ourensán de Leiro. Estamos a referir á Estación de Enoloxía e Viticultura. Esta estación enolóxica, este centro de investigación, é noticia, foi noticia estes días pasados pola mellora, pola ampliación das súas instalacións e, sobre todo, por un programa de investigación sobre destilación de augardentes. Todo elo levou ali a visitar as súas instalacións o presidente da Xunta. Delo ocupámonos na seguinte reportaxe. Esta estación enolóxica de Galicia nos pretendemos que cumpla tres objetivos de apoio ao sector da enoloxía e da viticultura. Unha como un centro de investigación e de experimentación para tratar de resolver e de millorar os problemas de investigación e de experimentación. Outra no aspecto formativo, de axudar a formación e capacitación dos nosos viticultores e enólogos. E a terceira como un laboratorio de servicios, fundamentalmente para prestar servicios de asesoramiento e de análise de viños. Esas son as tres vías e as tres son igual de importantes. É preciso millorar no que é o conocimiento da nosa viticultura, pero ao mesmo tempo tamén é importante apoiar ao sector, aos nosos viticultores, no que é a formación e a millora dos seus conocimientos e tamén ter ese laboratorio de servicios que sirva para o análisis e para un asesoramiento sobre a elaboración dos viños. Entre eses tres objetivos que justifican a existencia da Estación Enolóxica de Galicia, a investigación é, no momento presente, o máis salientable. Entre os programas de investigación que se veñen desenvolvendo, atópanse a selección clonal da vide, a mellora das variedades autóctonas e a caracterización dos viños galegos. Na visita que o pasado martes realizou as instalacións o presidente da Xunta, Fernando González Laxe, con motivo da mellora dos medios técnicos e a ampliación das instalacións deste centro de experimentación, deuse a coñecer o programa de investigación sobre a augardente. Con el preténdese fixar novas directivas técnicas cara a elaboración deste producto, unha vez que as exixencias comunitarias obrigan a suspensión do réxime especial de elaboración das augardentes vixente ata agora en Galicia. En principio, trátase de comparar diferentes sistemas de destilación, facendo unha comparación entre os sistemas clásicos e tradicionais de Galicia con os sistemas un pouco máis modernizados que se utilizan xa máis ou menos a gran escala na industria, tanto en Galicia, sobre todo en Portugal e fora de Galicia. Entón temos, aquí detrás, temos un alquitara, ou un alquitara, un alambique, que é, digamos, o pote tradicional de Galicia, que se está desenrolado por casi toda a zona gallega. E despois temos a alquitara, que é típica das comarcas de Verín e de Porto Marín e Lugo. Atrás temos o sistema de arrastre por vapor, en donde, en vez de ser de fogo directo, como é a alquitara e a e o alambique, trátase de ferver auga e facer pasar esa auga entre o bagaño e facer unha destilación dese produto. Entón, o sistema, aparte de comparar os tres sistemas estes de destilación, o que se trata é facer un estudio dos compostos mayoritarios volátiles, tanto das tres porcións de destilación que se fan, que son as cabezas, os corazós e as colas. As cabezas facemos o corte cando o aguardiente chega a unha graduación de 60 graus. Os corazós entre 60 e 30 graus. E as colas de 30 graus hacia baixo, casi hasta 0 grados. Estou falando de graduación alcohólica. Entón, vimos estudiar principalmente compostos volátiles, metanol, alcoholes superiores, a glicerina, o butanodiol, diacetilo, acetoína, todos os estres volátiles de C6, C8, C10, e ver, facer unha comparación da calidade destes aguardientes. Así, tamén destilamos viños, viños híbridos principalmente, para facer un estudio da calidade destes destilados con vistas a elaboración de aguardentes vellas ou unha especie de brandis ou armañacs. Facemos tamén destilación de bagaño principalmente de Alicante e Xerez, e imos destilar, o que pasa que temos desgraciadamente pouco bagaño, variedade de albariño, que creemos que pode dar un aguardiente de unha calidad moi boa.
Ben, pois en isto consiste o programa de investigación sobre destilación de augardentes que se ven realizando, que se ven desenvolvendo últimamente desde hai poucos días na Estación de Enoloxía e Viticultura de Galicia. Un programa, un traballo de investigación do que sairán as novas directrices para a elaboración deste tan tradicional, tan típico produto galego. Pasamos ao tempo de entrevista, somente que nesta ocasión lle chegará grabada esa entrevista, para abundar no tema e ocuparnos tamén de explicarles a vostedes outros ámbitos, outros aspectos, outros programas de investigación nos que está a traballar esta Estación de Enoloxía e Viticultura. A conversa é co seu director, Xosé Luís Hernández Mañas. Señor Hernández Mañas, parece que a Estación de Viticultura e Enoloxía de Leiro, a Estación de Viticultura e Enoloxía de Galicia, hai que decir con maior propiedade, parece que se configura definitivamente como un auténtico centro de investigación, non é así? Sí, efectivamente. Esto es un centro dependiente de la Consellería de Agricultura que lo que se trata básicamente es de prestar un servicio al sector vitivinícola, es decir, responder a las preguntas técnicas que plantea. Entonces hay una triple vertiente, una de ellas es una investigación sobre problemas prácticos del sector, pero no podemos olvidar que también la estación tiene dos facetas, una de ellas es asesora, es decir, damos consejos para corrección de vinos que traen los cosecheros, y también hay una faceta, digamos, formativa, tanto de personal técnico como de los propios viticultores. Estas tres facetas, investigación, asesoramiento y formación, son las que configuran las actividades de la estación. E a principal novedade últimamente parece ser ese programa de destilación de augardentes. Que esperan vostedes que dea de sí este programa de investigación, este traballo que están desenvolvendo agora, máis que nada desde a perspectiva da nova normativa comunitaria que parece que vai poñer fin á destilación da maneira tradicional que se viña realizando de sempre en Galicia? Bueno, efectivamente sí, la desaparición del régimen especial de elaboración de aguardientes plantea un problema serio en Galicia. Nuestra misión como estación es fijar las directrices técnicas para que esa reconversión o ese nuevo sistema de elaboración de aguardientes sea una realidad. Entonces estamos ensayando diversos métodos, tanto tradicionales como modernos, y dentro de cada uno de esos métodos, pues estamos intentando ver en qué condiciones la elaboración sería más factible o en mejores condiciones. Entonces buscamos, como digo, fundamentalmente eso, dar unas directrices técnicas para que el sector pueda utilizarlas en todo el proceso de reconversión o de acoplamiento a los nuevos sistemas. Hai outros programas de investigación nos que están a traballar vostedes na actualidade. Entre eles está un que xa empezou hai varios anos, o programa de selección clonal da vide. Que nos pode decir en canto momento en que se atopa ese? Bueno, efectivamente, hoy disponemos ya de cabezas de clon sanas, es decir, de las que posiblemente van a ser las plantas madres.